Que tal, como están? Benvidos nestes días que falamos moito do arranxo das fochancas. Oxe soubemos que os viais das parroquias de Santiago centrarán o investimento que procede da deputación a través dos chamados POS, os plans de obras e servizos. Xa se aprobaron os traballos para este 2016 e tamén se asiudicaron outros dous proxectos que corresponderían ao POS de 2015. En total son 1.200.000 euros. A pesar de que as necesidades son moitas, o goberno decidiu que os POS, os plans de obras e servizos da Deputación, vayan dirixidos só a rural e máis concretamente os viais. O Concello se aprobou os catro proxectos que presentaron para 2016 que permitirán arranxar pistas en 17 parroquias cun investimento de máis de 550.000 euros. Cabe salientar unha das actuacións que permitirá mellorar os accesos principais a Busto e Marantes. Pues nas parroquias de Busto, Marantes e tamén faltan de imenso este é a pista que é unha das pistas, é un, é un acceso principal a estas tres parroquias e que vai a dar a Nacional 550, que é a que retera tanto de Sigüeiro como de Santiago. É un tramo largo de aproximadamente 5 km e medio que vai dende, dende a Nacional 550 ata a Igrexia de Busto e que executaremos en dous tramos. Neste primeiro tramo faremos 2 400 km 400 en aglomerado, con limpeza de cuneta, señalización vertical, etc., por un importe de licitación de 180.251 euros. Paralelamente, o Concello adxudicou dous proxectos do Plan de Obras e Servizos desta vez de 2015 que comenzarán en abril se o tempo permite. Os traballos afectarán a pistas de 10 parroquias. O investimento total cos dous pós supera o 1,2 millóns de euros. A esta cifra hai que sumarlle outro millón máis correspondente ao PAS 2016 da Deputación que tamén será destinado íntegramente á zona rural. E mentre o PP dá por rematadas as negociacións sobre os orzamentos, así o confirmaba esta mesma mañá o voceiro popular Agustín Hernández que teme que as conversacións se estean a dilatar de maneira artificial a espera dun posible pacto a nivel nacional. Os populares apresentaron as súas propostas hai días e, segundo confirmaba Hernández, foron rexeitadas. Oxe, tivo lugar a última reunión entre o alcalde e o voceiro do PP sobre as negociacións dos orzamentos, última e derradeira, porque Agustín Hernández dá por pechado o diálogo sobre as contas. Nos eh, temos trasladado o concello, o alcalde, o goberno, que para nós este de proceso negociador xa é un proceso pechado. Nos temos trasladado o goberno a nosa posición o respecto da documentación que xa coñecemos. E que a marxe da documentación que falta, o PP xa presentou todas as propostas que queren incorporar a unhas contas que, di Agustín Hernández, non comparten nin no fondo nin na forma. Unhas iniciativas que, segundo o voceiro popular, foron rexeitadas na súa inmensa maioría. Hernández teme que se estean a dilatar as negociacións de xeito artificial á espera de pactos a nivel nacional obedece máis a unha pois, visión non exclusivamente de, da cidade de Santiago de Compostela, porque nos creemos que iso é o peor para a nosa cidade. E, por suposto, nos temos claro que Santiago non pode estar a expensas de pactos alleos a cidade, que eh, para non ser a única justificación de eh, pedir que se alongue este proceso de, de negociación. Agustín Hernández volveu a insistir en que nas contas alviscas se falta de ambición e agarda que o goberno acepte varias das achegas do BNG que coinciden coas do PP. E hoxe volveuse falar da agresión homófoba que tiña lugar o pasado luns ás portas dun supermercado da rúa de Galeras. O PSOE pídelle ao goberno local que poñan en marchas medidas de prevención que foran aprobadas nun pleno no principio da legislatura. O coordinador de Sete Cores Compostela acompañou hoxe na sala de prensa o voceiro socialista Paco Reyes para rexeitar a agresión homófoba sufrida por unha parella nun supermercado de galeras o pasado luns. Gonzalo Díaz destacou a importancia de que actúe a xustiza nestes casos tipificando o delito como merece, isto é, un delito de odio e non só de lesións. Ademais, pediu a implicación das administracións e criticou que o PP teña unha lei pola visibilidade do colectivo LGTBI dende hai dous anos que dixo agora está nun caixón estamos no 16, vai casi para tres anos de aprobación desta lei, e esta lei aprobouse despois dun, dun retallo que fixo a maioría do PP da, da, do espírito da lei, dos puntos eh, eh, máis importantes da lei, aínda así eh, o Partido Socialista que foi quen promoveu dende a oposición esta lei a aprobou porque considerábamos que un paso adiante porque no que fose, pois, tiña que darse. Pero esta lei, o PP o que fixo era aprobala, facer eh, un pouco de postureo político dicindo o moderno que era e foi para o caixón. A nivel local, o responsable do colectivo Sete Cores lembrou que en setembro o Pleno aprobou un decálogo de propostas que a día de hoxe segue sen poñerse en marcha pese o compromiso da Concelleira de Servizos Sociais. Gonzalo Diz lle o Executivo de Compostela Aberta que se poña mansa obra xa que dixo o rexeitamento, aínda que necesario, non é suficiente. Pregúntase ademais se o Concello se vai persoar como acusación particular neste último caso de agresión homófoba. Por certo que o PSOE aproveitou esta rolda de prensa para denunciar que o goberno ven de retirar unhas mesas que estaban instaladas na nave 5 da Praza de Abastos. Os socialistas queren saber o porqué desta decisión. A Correlles criticou que o executivo de Martiño Noriaga actuara de maneira unilateral e sen avisar nen sequera a cooperativa da Praza de Abastos. O voceiro do PSOE cree que na práctica isto supón case o peche e por iso remitirá unha pregunta ao alcalde para coñecer cal é o plan que ten Compostela Aberta para esta Nave 5. Reyes volveu defender o proxecto que os socialistas formularon para a nave que consistiría nunha xestión por parte da Asociación de Hostelería, co obxectivo de potenciar e promocionar os produtos que se venden na propia praza. Pero que pase que nos descoñecemos cal é a proposta de Compostela Aberta o único que sabemos é que unilateralmente pois, o que fan é a retirada das mesas din que teñen preparado uns pregos para, para facer a xudicación dos espazos para a venta de produtos de proximidade nos entendemos que produtos de proximidade o que se está a vender neste momento polos diferentes postos da praza e polo tanto nos entendemos que o que necesita a praza é un motor que complemente e que axude a promocionar a nosa praza e que axude a promocionar os produtos que nela se venden. Mais cousas, Manos Unidas vende presentar unha nova campaña contra a fame e que no mundo hai ainda 800 millóns de persoas que sofren fame crónica, sobre todo nos países subdesenvolvidos. Falamos cun misioneiro desta ONG, Javier Negro. 800 millóns de persoas sofren fame crónica. Esta lacra afecta especialmente os países en vías de desenvolvemento, onde existe un mal uso dos recursos enerxéticos e alimentarios. Para poñerlle fin a isto, Manos Unidas lanza a súa campaña número 57 contra a fame, que leva por lema Plántalle cara a fame, sementa, Trátase dunha campaña trienal que ten por obxectivo loitar contra a pobreza e sementar xustiza a nivel mundial. Especialmente na África subsahariana hai carencias alimenticias e graves enfermidades que reducen a esperanza de vida aos 55 anos, así o explica un misioneiro de Manos Unidas, Javier Negro. La, la alimentación fundamentalmente se basa en el arroz, en los tubérculos fruta tienen mucha y muy buena, aunque no hay mucha cultura de tomar fruta, pero falta el calcio, no está la leche eh, hay enfermedades graves, sobre todo a consecuencia del calcio, pues problemas de huesos importantes, de vista y todo es sistémico, todo se mezcla, la higiene, la sanidad, la cultura que se centra solo en comer para llenar el estómago, eh, es un hambre Pues de, de, de vitaminas, de minerales, e por iso a esperanza de vida es en torno aos 55 años. Javier Negro afirma que o estilo de vida actual incrementa a vulnerabilidade e a exclusión, xa que os países subdesenvolvidos contan con recursos, pero son incapaces de aproveitar as súas materias primas. Ante isto, explica o misioneiro, existe solución, e por iso lanzan unha nova campaña de concienciación. Eu diría poner fábricas allí, para que la gente no tenga que venirse aquí. Remedios hay, ¿no? Eh, y después, sobre todo, a nivel mundial, sensibilizar y cambiar el corazón, la mente, cambiar la visión, porque son países ricos, pero las materias primas nos las traemos aquí. Son países ricos en coltán, en oro, en petróleo, en madera, en agua, y no hay agua potable. Cunha ampla experiencia en proxectos de desenvolvemento en Camerún, Javier Negro garda recordos impactantes, cheos de sufrimento, miseria e impotencia. Por iso quixo apelar a solidariedade de todas as persoas. Que nosotros cambiemos aquí nuestra actitud, que cambiemos el corazón, que seamos máis solidarios que tal vez un pouco máis austeros, que cambiemos nuestro estilo de vida. Y que apoyemos a quienes están en primera línea, apoyando allá con proyectos y, sobre todo, con mucho amor a la gente de allá. En clave cultural o domingo podremos ver, no teatro principal, una obra curiosa. Trátase de Don Juan de Molière, que estará representado por personas mayores. Nela podremos descubrir algún que otro talento. Las entradas son de valdes, así se pueden recoger. As persoas maiores teñen moito que ensinarnos e aínda moito talento por descubrir. É por iso que dende o Concello decidiron contratar unha obra de teatro que conta ca participación de oito homes e dezaseis mulleres de entre 65 e 79 anos. Todos eles se convertirán en actores este domingo durante a representación da peza Don Juan de Molière. A Concelleira de Políticas Sociais, Concha Fernández, incidía en que os nosos maiores teñen un amplo potencial cultural para mostrarnos. Pensamos que as persoas maiores que temos na cidade de Santiago de Compostela teñen un grande capital humano, experiencial, vital, creativo e cultural que a á vida da cidade. E así o seu poder voadora que construiu e montou a peza Don Juan xusto con 20 persoas maiores voluntarias da cidade de Santiago que participaron activamente e creativamente na montaxe desta obra de teatro Segundo a directora da obra, Marta Pazos, non houbo unha selección a hora de escoller os actores, senón que se abriu unha convocatoria que foi todo un éxito. De feito, houbo que aumentar o número de intérpretes. Teníamos unha, eh, unha curiosidade, sobre todo unha vontade de traballar con xente maior que a nos. Primeiro, porque nos vamos hacia aí, queríamos saber tamén que é o que nos espera, non? E despois porque nos parecía que íamos abrir unha porta a, a, un, a un mundo moi ilusionante, non? e tamén queríamos romper estereotipos. Por eso escollimos o Don Juan de Molière porque é un personaxe que, eh, eh, tirando esta parte canalla que ten, eh, é un personaxe que fai un canto á liberdade e a ruptura de estereotipos. Dous dos participantes na obra de teatro explicaban que grazas a esta oportunidade descubriron un talento que nunca souberon que existía. Poderemos velos en directo este domingo ás seis e media da tarde no teatro principal. O espectáculo é de balde e dende hoxe xa se poden retirar as entradas. E velaí teñen máis opcións para o seu tempo de lecer, boten un ollo a nosa Xenda Cultural. a que rematou foi xa a programación que ten que ver co Entroido, os festexos déronse por pechados onte coa queima do meco. Trátase do acto final que cada ano pon remate a programación de actividades do entroido compostelán. A figura foi levada dende o Pazo de Vendaña, no Toural, ata a Praza Roxa, para proceder a súa queima. O meco estivo acompañado no seu traxecto por varias persoas que quixeron participar, pola comparsa Ruliña del Araño, a Banda Municipal de Música e a compañía Nifunifá. Con el arderon tamén todas as súas ironías. En clave deportiva, o Obradoiro está xa as portas de disputar por primeira vez na súa historia a Copa do Rei de Baloncesto que se disputa a partir dos xoves da semana que ven na cidade da Coruña. Pero antes hai ainda partido de Liga, no Multiusos de Sar, o sábado o rival será o mesmo que na Copa o Vasconia de Alberto Corbacho. os xoves da semana que ven comeza unha nova edición da Copa do Rei, será na cidade da Coruña e correo Natura Monbus Obradoiro como anfitrión a primeira vez que o Club Compostelán disputa este torneo. E por iso que a medida que se achegan as datas, se escoite cada vez máis unha palabra, ilusión. Se unha palabra que define esta Copa del Rei para nosotros, para todo o proxecto, é ilusión. É a nosa primeira vez que... Y, y al ser nuestra primera vez pues queremos transmitir esa emoción y ese cosquilleo con todos los que nos han hecho llegar hasta aquí en primer lugar nuestros aficionados eh, la razón de ser de este proyecto y después con todos los jugadores técnicos directivos patrocinadores medios de comunicación el consejo de administración del club encabezado por su presidente ha invertido mucho esfuerzo y muchas horas en conseguir traer eh, un evento así a Galicia después de casi 30 años e que por fin sea unha realidad. Foron moitos os que estes días puideron ver a copa na tenda Tiro Libre SCQ, unha copa moi difícil de levantar e non só polo seu peso que é bastante. O Obradoiro enfrontarase no primeiro encontro o Benres 19 o Vasconia, precisamente o rival no partido de liga deste sábado no multiusos de Sar. Mis ayudantes le ven la parte buena, ¿no? porque ten menos, menos chollo con el scouting. yo creo que no hay que darle muchas más vueltas son partidos diferentes circunstancias diferentes entonces eh, lo mejor que, que tiene todo esto es centrarse en el primero vamos a afrontar el primero que es muy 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 importante como decía José antes para nosotros más si cabe que la cita coopera bueno yo diría es más importante que la cita coopera porque es el primero que tenemos entonces como como próximo evento en el que nos vamos a enfrentar tiene una importancia del mil por mil cuando acabe ya veremos que si nos ha servido, si no nos ha servido para el futuro, pero pensar en que vamos a jugar dos veces no es un playoff, ¿no? Esto es una son competiciones diferentes. O técnico reconoce que están preocupados coa racha de derrotas. Eh, el equipo lógicamente estamos ansiosos, estamos preocupados, eh, queremos romper cuanto antes esta mala racha. Eh, todo lo que non fuera esto pues sería de una inconsciencia por nuestra parte enorme, ¿no? De todas formas tenemos que ser lo suficientemente inteligentes para manejarnos y vivir con ella, ¿no? Que nos sirva a cicate, que los que los nervios eh, no nos pasen factura. Esto es fácil de decir, pero luego lógicamente es difícil de llevar a cabo, pero sí si estamos preocupados, ansiosos y con ganas de romperla ya. Yeah. Ainda así Moncho Fernández aclarou que non están pensando en reforzar o equipo e que confía nos seus. Iso sí, para máis complicacións, Adam Basinski segue sen estar o 100% e iniciou unha nova fase de tratamento. O sábado volverá ao multiusos de Sar Alberto Corbacho. Pois pues claro, que va a ser especial verlo outra vez, no, non no sei, sé, no sé que le vou a decir, pero bueno, se lo saludaré, le daré un abrazo. E ojalá meta moitos triples e nosotros ganemos. Imos a botar un ollo a como tenemos o tempo nos vindeiros días e información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá venres continuarán as chubias, que serán constantes todo o día. Comezarán de mañá no oeste e sur da comunidade e logo a partir do mediodía estenderánse por toda Galicia. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso na metade norte e o vento soprará forte do suroeste. Tampouco o sábado nos libraremos das chuvas, que serán máis intensas e cuantiosas pola tarde. As temperaturas apenas experimentarán cambios e o vento soprará forte do suroeste, con refachos moi fortes no litoral e zonas altas. O domingo teremos de novo chubascos que serán localmente treboentos e que virán acompañados ocasionalmente de Sarabia. As temperaturas van sufrir este día un acusado descenso e os ventos soprarán do noroeste, moderados no interior e fortes no litoral e nas zonas altas. Maña en Santiago agárdanse fortes chuvias durante toda a xornada. As temperaturas mínimas ascenderán e as máximas, en cambio, baixarán. O vento soprará moderado do sudoeste. O sábado non se registrarán cambios, pois van continuar as precipitacións. As temperaturas apenas variarán e o vento soprará forte do sur. O domingo despertaremos de novo con chuvias, que serán constantes durante todo o día. As temperaturas van experimentar un acusado descenso e o vento soprará moderado do noroeste. E con isto rematamos o repaso desta xornada en Santiago. Seguiremos falando de actualidade no Preguntoiro. e acompáñanos na nosa entrevista a Concelleira de Economía e Facenda, María Rozas. Con ela volvemos. Graciñas por atendernos e a tamaña.